mereceme, como sempre, a mellor das valoracións. É unha selección, eu penso que perfecta, moi axustada, dos que son representativos da sociedade galega, ese recoñecemento especial aos sanitarios que todos compartimos, porque demostráronse que nestes meses de pandemia foron imprescindibles para que isto salise adiante. Me parece que é unha, como sempre, pois unha mostra moi representativa da sociedade que temos. Bueno, é unha universidade que está ganeando espazos tamén para traballos novos como este, e tamén desde a universidade estamos moi satisfeitos polo feito de que boa parte dos premiados levan tamén alma, como alma mater, a Universidade de Santiago, e iso tamén é un gran valor.